O Verán Xove é unha iniciativa promovida polo Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible. Son descontos de ata 90% en transporte público para a mocidade de entre 18 e 30 anos, que se aplican en autobuses, trens e no Interrail Global Pass, que así, a modo de resumo, son viaxes en tren por toda Europa. Hai unha serie de requisitos, sendo o primeiro destes nacer entre 1 de xaneiro do 94 e o 31 de decembro de 2006, ter nacionalidade española e ser estranxeiros ou estranxeiras con residencia legal en España. Ao ser un bono gratuito, hai máis condicións de uso, xa que se impide reservar máis dun billete de ida e volta por día nunha mesma orixe e destino na mesma empresa de trens ou autobuses. Ademais, o código que se che outorga é persoal e único, polo que prestándolle un amigo ou amiga teu, arrisca hasta que che cancelen a promoción. Tamén, para cancelar o viaxe, tes que ter unha antelación mínima de 24 horas, senón, isto suporá unha incidencia ou sanción, que acumulando 6, quitaránche o código de rexistro. Como rexistrarse? Pois o primeiro paso é acceder a este link que aparece na diapositiva e pinchar no botón verde que pon accede á página de rexistro. Hai dúas opcións de rexistro, a través de clave ou a través de datos persoais. Primeiro explicaremos a través de clave, para o que teredes que descargar unha aplicación no móvil chamada Clave Móvil e, posteriormente, ler o QR que aparece na parte dereita. Unha vez lido o QR, deberedes verificar o código que vos aparece e unha vez vos den o voso DNI, comprobades que os datos son correctos e pulsades aceptar. Feito isto, xa teríades o voso código e debaixo aparecería un QR. Despois, para registraros a través de datos persoais, simplemente tedes que cubrir os vosos datos básicos seguindo as instruccións que vos dá a web e de forma moi sinxela, tamén obteríades o código. E bueno, isto foi todo, pero se queredes ter máis información, podes acceder ao primeiro link que aparece na diapositiva e para máis información acerca de outro tipo de propostas orientadas á mocidade, podedes ou ben visitar a nosa página web ou consultar as nosas redes sociais.